Ralentizar. Non digas ralentizar, nin ralentización. O crecemento económico non se ralentiza en galego. Non se pode ralentizar porque non é un termo correcto. O correcto é dicir minorar, porque significa iso, facer diminuir a velocidade ou a intensidade de algo. Minora o crecemento económico. Vaya. E de minorar sae minoración. A economía está sufrindo unha minoración. Esperemos que non. Tamén podemos optar por darlle unha volta á frase para explicala mellor. Diminúe, redúcese, baixa, descende ou cae a velocidade do crecemento económico. Por certo, é incorrecto ralentizar e ralentización, pero non ralentí. O motor pode ir a ralentí, porque ese é un préstamo do francés que se acepta en galego e en portugués, onde tampouco existe, por certo, a ralentização. Esa palabra acabo de inventala. Dígocho eu!